A Xunta presenta o Orzamento Cidadán, un documento para que a cidadanía comprenda os presupostos do goberno galego. O conselleiro de Facenda e Administración Pública, Miguel Corgos, presentou esta maña o Orzamento Cidadán ao alumnado de bacharelato do Instituto Compostelán e es de Selmire II. Trátase dun documento que nace como instrumento de transparencia e busca que a cidadanía coñeza mellor onde van parar os seus impostos, así como entender a relación entre gastos e ingresos é un instrumento de transparencia. É un instrumento de transparencia para que a cidadanía coñeza mellor a que se dedican os seus impostos. ¿no? En segundo lugar, tamén, eh, porque queremos trasladar esta información de xeito sin xelo para que calcar cidadán que teña interese coñeza o principal instrumento económico financeiro da comunidade autónoma e as súas características. E tamén, con esta transparencia, se logramos captar o vosso interés e do resto dos cidadáns, Pois o que conseguiremos tamén é facilitar unha discusión informada sobre as contas públicas da Comunidade Autónoma e as políticas de gasto e como se financian. Por todo elo, o objetivo final é que os orzamentos non só estén a disposición da cidadanía como están eh, de xeito habitual na página web da, da Consellería de Facenda, da Xunta de Galicia, senón que se xan comprensibles para ela e que se xan eh, un instrumento, unha ferramenta eh, para a discursión. O orzamento cidadán estará disponible na página web da Consellería de Facenda para a disposición da cidadanía. Esta ferramenta está estruturada en varios apartados que van dendo máis xenérico atos detalles dos gastos das diferentes consellerías.